Ola, boas. O Inkware é unha tinta digital que ten Windows e que traballa sobre diferentes programas de Microsoft Office. Neste caso temos aquí un PowerPoint aberto e vamos a comprobar que efectivamente traballa e podemos pintar riba del e incluso recoñecer texto. Hai que decir que sobre OpenOffice non recoñece sobre Word ni sobre Excel, pero si o fai, supostamente, temos que probar que non dé problemas, porque a veces sí que os dá, sobre o programa de presentacións digitais de OpenOffice. Neste caso, isto é PowerPoint, que pertenece a Microsoft Office, non deberá haber ningún problema. No intre que eu marco un rotulador, acábame a aparecer aquí Aware Tools, que é o cadro no que se nos dispoñen as diferentes posibilidades que temos con esta opción de Aware Tools. Entón eu teño aquí este esquío e imaginemos que quero sinalar as diferentes partes que ten. Bueno, pois aquí teño unha, o rabo, e por aquí teño as orellas. Bueno, perfecto. Se eu quero cambiar algo do que acabo de facer, simplemente doulle a desfacer e se me desfixo. Ou tamén o que podría ter feito sería marcar aqueles puntos que eu quero sobre o meu esquío, aí está, e no caso pois de facer algo incorrecto, pois borralo. Aí está. Vou deixar como estaba. Aí está. Entón, se interésame que isto quede aquí, é tan doado como darlle a este simboliño que teño aquí, a esta icona. Entón, acábame de incrustar estes debuxos sobre o PowerPoint. De feito, eu se quero, agora podo editalos e movelos, como podedes ver. Aí está. Recoñéceme como un único debuxo. Podría ter ido dándolle unha frecha a recoñecer, outra frecha a recoñecer, para que foran independientes. Bueno, tamén podo facer un debuxiño. Vamos a probar. Pois un debuxo no que aparezca aquí un... Vamos a facer un esquío, por exemplo. Aí está. Estou non facendo man alzada, por tanto isto é un poquito complicado. Bueno, supoñamos que este é o meu debuxo, pois, repito, podo convertilo e que quede aquí no meu PowerPoint. Insisto en que estou facendo isto a man alzada co rato, que é bastante complicado, pois só queda este desastre de debuxo. Bueno, en caso de que me interesara que iso que quedara aí, repito, doulle aquí a esta icona e aí o temos. Convertiume este debuxo e eu podería guardalo co PowerPoint. Agora isto podría movelo. Vamos a ver, sabes, aquí podo movelo, podo cambiarlo de tamaño, podo rotalo. Exactamente. Bueno, vamos a deixar isto como estaba, para aquí. Outra cosa que nos pode interesar bastante co Inkware é que nos recoñeza o texto. Nos pode ser que escribamos sobre o PowerPoint. Entonces aquí marcamos o rabo. Bueno, pues vou escribir aquí rabo. Vou a modiño porque estou non facendo co rato, repito, e isto non é doado. Agora vou aquí onde me pon recoñecer o texto e doulle recoñecer. Bueno, como fixeno así non moi ben, recoñeceume no canto dunha B un 8, pero podría editalo se quixera. Vou aquí e
escribo correctamente, rabo. E o levo onde que era. Vou facer o mesmo coas orellas. Orellas. Doulle aquí a recoñecer. E tamén debido a que fixe un S moi malo, pois confundiume o S cun 5. Bueno, pois aquí está. Por tanto, nun PowerPoint puden marcar puntos, puden convertir textos, etc. E o que é máis importante, eu logo podo movelos, podo desplazalos, darlle editalos, etc. Vamos a ver que pasaría en Word. Pecho PowerPoint. No caso de que si o guardara, todo isto que acabamos de facer quedaría guardado co PowerPoint. E vou abrir un arquivo meu dos que emprego en clase para que traballen os alumnos. Este sería un texto dos que emprego. Entón poñamos por caso que me interesa marcar todas aquelas palabras clave que eles terían que ter feito nos seus apuntamentos. Entonces eu estaría aquí en clase correxindo, entón diría aquí que marcaría diferentes estados, sólido, líquido, gasoso. Estuve empregando o rotulador, este marcador de aquí da barra flotante. Entón, si isto creo que me queda así, doulle aquí e ala, mo marcou. Epa, no caso de que non quero que me saia esta pintada que acabo de facer sin querer, doulle a desfacer, aí está. Bien, podo seguir manexándome movéndome polo meu documento. Agora vou aquí e poñamos que me interesa isto: sólidos, forma, volume e masa constantes, líquidos, forma, volume constantes, forma variable, gases, etc. E así seguiría traballando. No momento que quisera que isto me quedara aquí, daríalle a guardar a tinta dentro de Word. Temos que ter cuidado porque se nos marcamos algo, vou non facer, vale, e se nos non indicamos que queremos que nos lo garde como tinta, no momento que nos desplacemos polo texto, nos lo vai a mover. Aí está. Nos damos conta que antes estaba aquí e agora moveuno, etc. Vale? Entonces, cando haxa algo que nos interesa que quede fixado, deberíamos marcalo aquí. Doulle a desfacer e xa está. No caso de que isto me interesara levalo ao Smart Notebook, doulle aquí a guardar. Me acaba de crear unha nota de tinta e xa estou aquí no Smart e podería traballar sobre isto. Bueno, pois o mesmo podería facelo con Excel e poder escribir números dese xeito no encerado digital. Espero que fora de axuda.